Como pensabas ti que era o futuro de pequena? Eu, cando tiña 8 anos, pensaba que o futuro que iba a ser inventora. Entón, iba a inventar unhas carreteiras que tiñan vaías direccións, apretabas un botón, metías aquela, non había euros, había pesetas. Metías 2000 pesetas e chegaba a Madrid ou a Canarias. Entón, eso o patentaba eu e o guardaba unha... Cápsulas do tempo non había daquela, pero o guardaba nun cofre. Entonces, cando tiña todo eso xa que todo o mundo viaxaba así, o guardaba e volvía a facer carreteiras normales para que non veran os coches. Entón, un coche que daquela era un coche mediocre destos, o iba a vender moi caro e me iba a facer millonaria. Para cando meus netos foran grandes, colleran ese cofre e volveran a patentar o invento que usen eu das carreteras que andaban... Que andabas, poñas os pés no chan e ibas a onde querías. Claro, era moi nena e pensaba nesas cousas que son imaginables. O futuro que vexo ora, que estamos tan apurados que non temos tempo a falar uns con outros, penso que os meus netos, ou mesmo os netos, comerán con pastillas porque xa non habrá tempo a facer comida. Nos comunicaremos con emails, non que queda anticuado, pero que sei, por algo tendremos que para comunicarnos. Como os nenos da guardería, faime isto, entón unha pastillina para comer polo con patacas, outra para comer peixe, xa non podemos de comer. Porque isto avanza tanto que comeremos eso con pastillas e non perderemos tempo ir aos comercios a comprar roupa ni nada, porque xa andaremos con roupa así, non sei, non me imagino, nem me quero imaginar.